Contra o paro. Facemos estas movilizacións para exixir unha saída galega xusta á crise. Nen os orzamentos do Estado, nen os orzamentos da Xunta para o ano 2020 conteñen as actuacións necesarias para dar unha resposta xusta á crise económica, á crise industrial e á crise social que atravesamos. Os ERES, os ERTES, o teletraballo, as modificacións das condicións de traballo, a digitalización ou a descarbonización son realidades que se están estendendo cada vez máis no noso país e que están a provocar desemprego, precariedade e pobreza laboral, desigualdade social e unha importante desertización de moitas das comarcas do noso país. As agresivas políticas neoliberais están en pleno vigor cando se anuncian novas medidas nesta dirección, medidas pensadas para favorecer ao capital, para favorecer a patronal e que teñen a súa mesma orixen antisocial nesta Europa que impón duras reformas e que condiciona ao acceso a fondos europeos a impoñer novas reformas que supoñen e supoñerán un novo saqueo e roubo ao conxunto da clase traballadora e do povo galego. Todas estas razóns, desde a CIGA, exiximos un plan de recuperación económica, de creación de emprego e industrialización na Galiza para facer frente a esta situación e, entre outras medidas, entendemos que é urxente a derogación total da reforma laboral, da reforma das pensións, da reforma da negociación colectiva, así como a aprobación de unha nova legislación laboral que recoñeza novos dereitos, restitúa os dereitos roubados con motivo da crise financeira do ano 2008, que permita frenar as novas formas de explotación. Prohibir, por lei, que sin autorización administrativa ou sin acordo co persoal se poidan levar adiante ERES, ERTES, modificacións de condicións de traballo e medidas duras contra o conxunto da clase traballadora. Parécenos que é fundamental eliminar as ETTs, eliminar a figura de explotación que significan os falsos autónomos, eliminar da lei as posibilidades das empresas multiservicios e a subcontratación en cadena. É fundamental desenvolver un marco galego de relacións laborais ou unha intervención pública na economía e a creación dunha banca pública porque as administracións deben ter un papel central na dinamización da economía. É preciso e é urxente unha transición enerxética galega xusta. Un plano de desenvolvemento industrial que apoie e protexa os nosos sectores productivos para que así se poida xerar emprego, poñer fin á precariedade e poñer fin á migración. É necesario a supresión do IPREM e a fixación por lei dun salario mínimo interprofesional que sexa equivalente ao 60% do salario medio, como establece a Carta Social Europea, e que situaría ese salario mínimo interprofesional en 1.150 euros. Por outro lado, é fundamental a aprobación, tamén por lei, que a pensión mínima debe ser equivalente a ese salario mínimo interprofesional e, ademais, coa garantía legal da súa revalorización anual conforme ao IPC real. Hai que reforzar a sanidade, a educación e, polo tanto, revertir todos os procesos de privatizacións que se produciron e reverter ao público todos aqueles servicios públicos e servicios sociais privatizados. Por último, a aprobación dun plan de conciliación con dereitos e con protección para as persoas que teñen que facerse cargo dos cuidados ou o de poñer en marcha un sistema público galego de atención ás persoas nas que se integre toda a rede nunha única rede pública todos os servicios de atención ás persoas e que integre e incorpore esa rede pública para garantir un dereito asistencial á poboación, pero tamén unha dignificación das condicións de traballo de todo o personal dos servicios de axuda ao fogar.